O presidente da Deputación de Ourense da Asociación Europea de Gobernos Provinciais Partenalia, Manuel Baltar, pediu unha comisión de deputacións, cabildos e concellos insulares celebrada hoxe en Salamanca, un reparto equilibrado dos fondos europeos para as provincias, co obxectivo de acadar máis eficiencia e practicidade na realidade local, para que os investimentos de Europa cheguen con máis celeridade e os cidadáns vexan as consecuencias positivas que teñen nos seus servizos os máis próximos en as infraestructuras dos municipios e territorios provinciais. Baltar defendeu neste cumio de gobernos provinciais a capacidade administrativa demostrada das provincias para xestionar e distribuir adecuadamente os fondos europeos e solicitou un reparto de asignación igualitarios para todas, se xan capitalidade regional ou non. A Xemade referiuse a importancia de comunicar ben e de simplificar procedimentos, afirmando que os veciños teñen que ver, coñecer e ser partícipes de todo o que Europa fai polas melloras sociais dos municipios e provincias. O presidente da Deputación de Ourense remarcou que o objetivo é afianzar o papel das autoridades locais intermedias como xestoras directas dos fondos europeos estruturais no marco da política de cohesión e expresou que unha eficiencia óptima da xestión dos fondos para adaptálos á realidade local pasa por ter en conta os criterios específicos vinculados ás necesidades e particularidades provinciais no próximo mecanismo de asignación, afirmando neste punto o papel da rede europea Partenalia. Manuel Baltar defendeu que os esforzos en comunicación das deputacións sigan dirixíndose a potenciar a relación entre a Unión Europea e a cidadanía, para o que seguirá promovendo desde Partenalia que cada vez máis gobernos provinciais sexan centros Europe Direct, unha rede europea de centros de información que axudan a entender os cidadáns que é Europa e como lles beneficia, promovendo unha poboación máis activa, informada e concienciada sobre a realidade europea. Europea. Unha rede europea de centros de información que axudan a entender os cidadáns que Europa é como lles beneficia, promovendo unha poboación máis activa, informada e concienciada sobre a realidade europea.